festivaleiros, que tal? Como estades? Benvidos ao meu canal. Bueno, hoxe vou facer un vídeo que a mí me gusta moito ver, non sei se a vos gustará, espero que sí, porque o fago con todo o meu corazón. Que se trata de expectativa versus realidade sobre fotos nos festivales. O sea, vou poñer fotos de xente que a ves nun festival e dis, ojalá é unha foto así, e cando vas facer, pois como que xa non che queda tan ben a fotiño e das un pouco de pena. Bueno, pois vamos alá, adiante. A primeira cousa é, creo que xa falei algo desto no outro vídeo, cando a túa expectativa maior na vida é tirar a túa tenda de campaña, que se abra e despois recollela tranquilamente e ao final acabas tirando dun cordón sin saber como unir as outras partes da tenda de campaña e morres ali no camping ca túa tenda de campaña. A seguinte está relacionada ca anterior da tenda de campaña porque ti cando vas por aí pois pensas, oi, agora voume tumbar na tenda, dormir placidamente como unha princesa. En realidad estaste asando, cos mosquitos rondándote por toda a cabeza, picándoche en todas as partes do corpo. Te pique el insecto que te pique, ten a mano Afterbite. Cun pé fora da tenda de campaña e con 5 mochilas encima da cabeza. Outra cousa que eu sempre a teño como unha expectativa, maravillosa, é cando me fago os meus moñitos, as miñas coletas, e digo, debo estar perfecta, guapísima. En realidad teño máis pelo fora do moño que dentro, cornos por aquí. Fijo que acabaría un bicho pegado no pelo sin me enterar, me iría con el por aí. É así. Moi bonito. Ai, que bonito! Outras cousas é algo que está referenciado co meu vídeo de cousas que odio. É cando voume sacar unha foto aí para posturear no meu Instagram, co que me gusta a min, póñome co meu fondito precioso de Galicia, o escenario, cos conciertos, e ao final esa foto pasa a ser eu con a cara de bestia ou algo así, rodeada de xente que non conozco, sin que se vexa nada máis que a xente. E xa de paso, pois o meu Instagram Catuxa Fest, para que me sigades. Outra expectativa que sempre teño cando vou aos festivales é esas fotos de comida que sacan os influencers, ou como se chamen, influencers. Bueno, esas fotos de comida. Eu, pois digo, voume sacar unha foto, vou sacar a foto da comida. Estou tirada no chan, chea de terra, cunha hamburguesa, patacas, salchipapas, churros, toda a mierda que pode haber no festival, pois eso é o que como eu. Tamén é unha expectativa moi grande que non se che nota resaca. Entonces ti ves a xente e dis, mira que ben, que boa idea, que puxo unhas gafitas. E vas con esas túas gafas, polas, e dis, xa está. Perfecto, xa non teño resaca. E encima, por suerte, ese día non che doi a cabeza. Vas por aí e fíjaste que a xente te mira e dis, pois o mellor sí que se me nota un pouco a resaca ademais, da igual con gafas que sin ela. ¿Qué está pasando? ¿Dónde estoy? ¡Y está drogada! La cocaína, Lisa. Outra expectativa é o tema da playa. Ti sales da casa para un festival e levas a toalla, o bikini, as chanclas, o atuendo normal para os festivales ao lado da playa. Problema, estás en Galicia, chaval. Non te acordaras, pero estás en Galicia. Sí, seguro. Entonces ti sales da túa tenda de campaña, xa vestida, co teu bikini, cas túas chanclas, co teu todo. E que? Non hai playa, hai un huracán como Katrina casi. Entonces que fas? Pois séntaste na orilla a pensar na túa vida e a decir que fixeches mal para ter que vivir aquí con este tempo de mierda que hai a veces. Choves, en fin, pero ti estás lonxe de mí. A roupa é outra das expectativas, porque claro, eu, por exemplo, meto 50.000 cousas, aparte dos meus por si acaso. Pero claro, estás nun festival, entonces ao final, pois entre a resaca, entre que non paras de beber, entre que estás nunha tenda de campaña,
que vas aos conciertos, que estás chea de mierda, pois mira, acabas poñendo os mismos leggings todos os días e a roupa esa que levaches aparte, pois xa queda aí para outro e xa vas guardando na mochila e ao final de verán ves que só utilizaches 2 leggings. Pero bueno, a vida é bonita. Outra das expectativas é comprar a entrada ao festival e que vas ver todos os conciertos. Vale, pois non, mentira. Porque se che pasa como a min, que te lías con calquer persona, nunca vas chegar a ver os conciertos. Eu fun ao Sonrías do ano pasado a ver a Boicot, porque tiña moitas ganas de ver Boicot, aparte do resto de grupos. Bueno, pois non vin a Boicot. Estuve no camping falando ca xente. Que vamos facer con este tema? Que podemos facer para solucionar este tema? Por favor, deixa o teu comentario se tes algunha idea. Outra expectativa que tes cando vas a un festival é, por exemplo, de noite, pois se durmes algo, dis, pois mañán cando me levante vou á playa, aproveito o día, vou ver os conciertos de día. Ao final, despertaste cando empezan os conciertos de día, entón xa non vas á playa e terminan os conciertos volvendo a encher. Pois hasta aquí o vídeo de hoxe, espero que vos gustara. Se tedes algunha foto que podería ser un fail destes propios meus, podedes compartir en Instagram co hashtag GaliciaFest, ireinas vendo todas, que fijo que me gustan, porque a mí estas cousas de fails e xente que sale mal nas fotos como a min, pois éncheme de orgullo e satisfacción. E nada máis, eso, que deixo vos, como sempre, redes sociales, por aquí e por aquí pola miña cara, suscribidos se non estades, campaíña e me gusta se vos gustou o vídeo. Nada máis, xa non vos rompo máis a cabeza. Adeus, festivaleiros.